Doentes da COVID persistente manifestáronse hoxe ás 11 da mañá diante da porta do novo edificio de hospitalización do Chúo, co gallo da entrega de 1.780 solicitudes de mantemento da unidade post-COVID na área sanitaria de Verín, Ourense e o Barco de Valdeorras. O peche xa, basicamente xa está, porque foron desmantelando, ya a partir de setembro xa non hai médicos que atendan ese... Quedou unha enfermeira, pero bueno, claro, non hai especialista, nin derivan a xente a médicos de cabeceira, derivan a xente a especialidades que non son a que había antes, que era unha especialidade solo de... Era una unidad multidisciplinar que abarcaba todo. Entonces, lo que eran las médicas que nos atendían, después nos derivaban ellas con carácter más urgente a distintos especialistas, pero que ya eran los que nos trataban. Ahora lo que están haciendo es desmantelar todo eso, entonces no tenemos una médica que sea la que nos lleva nuestro caso y nos vaya derivando y prestando la atención que necesitamos. A COVID persistente é unha enfermidade crónica multiorgánica e altamente incapacitante, que non ten cura e na maioría das persoas afectadas ten unha evolución non favorable episódica e, segundo estimacións da OMS, afecta a un 5% das persoas contaxiadas de COVID, 70.000 en Galicia. Porque non queremos tampouco quedar abandonados a nuestra sorte, porque, como dicía ella, somos dobles víctimas, somos víctimas de que tuvimos que pasar la enfermedad, perdimos nuestro estilo de vida, nuestros ingresos, nuestra salud, y ahora quien nos tiene que atender pues también se despreocupa, entonces al final quedamos un pouco abandonados a nuestra suerte. No pueden decir que es crónica y dejarnos así, porque realmente no saben si yo mañana me están medicando para el corazón, si eso va a ir a más, ¿entiendes? Entonces, ¿cómo nos tomamos nosotros esto? Claro, lo que está claro es que la gente que estamos ya muchos desde el principio no hemos mejorado, o sea, llega un punto que a lo mejor tienes días mejor, tienes otro día peor, pero no hay nada que te den, que te digan, bueno, pues tómate esto, estamos intentando hacer pruebas con estas medicinas, con nada, si no hay nada, pa esta enfermedad no hay nada, no hay tratamiento, no hay cura. Esixen unha atención sanitaria digna, coordinada e especializada nesta enfermidade nova, que se impulse a investigación na búsqueda dunha cura e que non se abandone. Que non afonden na agonía que provoca a incerteza de non saber como van evolucionar a medio e longo prazo.